Por certo, sabedes quen está feito un chaval? 1:33 minutos do mediodía, un home que cumpridos os 50 anos decidiu probar unha nova disciplina, o pole dance. E dirán vostedes, que iso do pole dance? Bueno, pois Diego vai nolo amosar, unha actividade de risco non apta para todos os públicos. Diego, de feito non sei se ti te vas a atrever ou non. Pois o Rocío debería ter outro tipo de indumentaria, pero bueno, imos ver a ver que se pode facer. Nun primeiro momento estamos aquí con Juan, que é un home de 50 e pico anos que se aprobou. Este mes, 59. 59 faz este ano, este mes. Este mes, sí. No día 23. O día 23 xa, sí. Que ti optaches por empezar con isto do pole dance fai relativamente pouco xa, tendo unha idade, non? Un poquinho, como xa pasou o tempo, empecé con 50 anos. Cando cumprí 50 anos, dice, bueno, atrevirme a comenzar isto, que nunca fixera un deporte parecido a este. Levaba 20 anos sin facer deporte. Eu viña do fútbol sala, do porteiro de fútbol sala. Nunca fixe nada así, pero bueno, empecé a probar. No principio costoume moito, porque máis estaba bastante gordito e tal. E bueno, al final gustoume moito, pasei os primeiros meses que foron complicados, pero logo xa empecé a hacer cousiñas e ao final, pois, dediqueime a el en corpo e alma. Non sei se poderías facer aquí unha pequena demostración, Juan, no que nos contas un pouco que é isto do pole dance, para a xente que non o coñeza. Non sei se poderías facer aquí, por exemplo, algún tipo de movimento. Bueno, podo facer unha cousa, pero bueno, estou lesionado do homo, o sea que moita cousa non podo facer. Pero bueno, o pole dance é un deporte que, como veis, solamente utiliza unha barra, que pode estar así ou pode estar xiratoria, se se quere, sobre o que se fai certas figuras, con certos trucos de flips, por exemplo, flips ou reagarres ou eso, e logo é todo coreografiado con música. Entonces, a efectos de su modalidade, ten varias modalidades, pero a efectos de su modalidade deportiva, que é a que eu practico máis, ten unha codificación. Entón xa tens que facer unhas rutinas, e esas rutinas é con o que logo vas a competir. E que nos poderías facer aquí, entón, Juan? Unha pequena demostración de como vai, unha mostra do pole dance. A ver, vaise preparar aquí, compañeiros. Tamén ten aí a súa compañeira Ángela, que está facendo un pouco unha demostración de como vai. As cousas que, por exemplo, se fan son os xiros en estático, que pode ser, por exemplo, este. Bueno, é por onde se pode empezar. Logo, por exemplo, hai figuras. Hai moitos tipos de figuras, algunhas máis sinxelas, outras son máis complicadas. Diego. Por exemplo... Diego, compañeiro, non sei se che vou meter un apreto, pero xa con o noso invitado está un pouco lesionado. Que bonito. Bueno, pois menos mal que está un pouco lesionado. Diego, non sei se ti te atreverías a facer algunha figura como esas que está contando Juan Luis, así para comezar. A ver, Juan Luis, estáme pedindo dende plató que faga eu aquí algún tipo de figura en ti. Entón ti, coméntame, vas coller o micro, se te parece, e coméntasme a ver que podería facer así. Isto é iniciación total, faltaría máis. Así que ti colle o micro e vaime comentando. Eu vou facendo aquí a ver que se pode facer co pantalón chino de todo. Pois, a ver, de principio, o máis sinxelo que veo. Unha cousa sinxela é, tens que agarrar o que a barra, pero... Mañana non tenemos reportero. Agarrar tirando para baixo, vale? Ainda vai vir conmigo, Sí. Entonces, pos este para aquí, este estirado. Así? Sí. Entonces, tens que rotar e ir hacia ti. No, pero... Hacia adiante, de aquí, por exemplo. a ver. Sí, estira de toda a perna. O brazo estirado, Estiras a perna, estira máis, la de atrás, recta. Non puede, que ten uns pantalones chinos. No, pues aí están. Entonces, déixate caer. E bueno, a idea é que salga así. Como te deberías a ir, a ver? Ai. É que non hai comparación cun profesional. Quedamos en tempo xa, Juan Luis, así que... Moitísimas grazas por atendernos e por amosarnos un pouco que é isto do pole dance. Volverei probar, non sei se atoparei aquí o meu deporte de cara a este ano. Pois mira, aquí estamos abertos, cando queiras. Estaría guai, porque así temos máis homes que de momentos un pouquiños.
Todavía hai moitas máis mulleres, pero bueno, isto é unha cousa que con o tempo supoño que tamén igualaránse os sexos tamén. Moitísimas grazas, compañeiros. Aquí descubrimos Grande, un pouco Diego, que é moi ben, isto do pole dance, probando ainda que novas non coa mellor disciplinas. indumentaria. Non, bueno, pero moi ben. Estiveches aí moi ben probando novas disciplinas, aprendimos todos o que é o pole dance aquí no Bien. termómetro. E, por certo, un